Eu non, pero vai ser complicado. Alexandre, che dices metros? Sí, eu creo que te vai complicado. Parece máis dicendo que empeces a explicar a tua proposta. Explícate. Jo, pero a tua idea. Así que Irene, fala. Que? Fala. No, que fala a Lucas. Que Dios mío, no sé. Porque relájate. segundo nerviosa. Sale a proposta. Un punto de No, non sei de que falar. sí, crear un mundo de apoio para as mulleres que sufran alguna cosa nas festas. Claro. Tienes que explicar. Empezamos xa. Vale, pois a primeira proposta da que queríamos falar nesta reunión, si xa está encendido, era sobre a creación dun punto no que se puderan axudar a mulleres que sufren algún tipo de acoso durante as festas. Estuvemos investigando un pelín, fijámonos en que eso tamén o fixeron en Pamplona, nas festas, despois de que ocorrera o acontecemento da manada, levaron máis medidas a cabo, como poñer luces en sitios oscuros, en callejóns, e poñer máis policías, así que eu creo que esa sería unha boa medida para empezar con ela. E esa sería a idea principal, vamos. Cales son os impedimentos? A ver, a idea principal é que o Concello teña en conta diferentes medidas que se puxeran en marcha por os Sí. Vale. A idea é que lle pedides exactamente ao Concello. Que cree ese punto? Vale, E que poña máis durante a Guadalupe. durante os todos os días da Guadalupe. Sí, eu diría que sí. Ou polo menos os días máis importantes e nos que máis xente hai. O último día, máis. Vale. A parte do último día, considerades que hai algún outro día onde sea importante que estea? O lunes das Peñas. O día das Peñas. O día das Peñas. Justificada a resposta. O día que máis xente xoven hai na calle. Ese non se vai a escoitar. Estás polémica. O día que máis xente xoven hai na calle é o día das Peñas. Ou eu que vexo desde fora. Porque eu non vou ás Peñas, pero eu creo que é o día que máis xente xoven aí nas calles. A ver, vou falar eu. Xa tedes que para... O sea, que as medidas a tomar en Pamplona foron poñer máis luces e máis policías. Eu creo que na festa de Guadalupe, onde se acumula a xente, é aquí que realmente a policía aquí non vai ser útil, e luz creo que hai bastante. Vexo ben o decreto do punto violeta que haxa voluntarias, ou voluntarias, probablemente son voluntarias, non? Que podan estar aí, e que se alguén se sinte ameazado ou agredido ou o que sea, e teña que ir hasta ali, que teña un sitio ao que ir. Pero vamos, eu das luces e os policías, tampouco o luns, que é unha festa que se fai durante o día, estou totalmente de acordo en poñer o punto violeta, pero vamos, medidas como as de Pamplona eu creo que en Rianxo non son necesarias. Vamos, se ti crees que son necesarias, se ves algún punto en Rianxo que durante as festas teña falta de luz que sea propicio para as agresións ou os abusos. A ver, é que realmente non vai a pasar nada fora do normal no campo das festas nin onde están as atraccións, por iso eu creo que sí que deberían iluminarse certas zonas. Tampouco sei cales, porque durante as festas solamente estou neses dous sitios, entonces tampouco podría... Entre todos poderíamos sacar uns puntos os que vedes necesario poñer máis luz. En plan, se tens que poñer unha proposta ao ayuntamiento, poñer máis luz. O ayuntamiento pedirá, pues, vale, en donde credes máis luz? Onde faces botellóns ou non sei, onde... É que fai anos o botellón sobre todo centrábase detrás do auditorio. Agora veu estes últimos anos para aquí para diante das orquestas. Pero eu creo que sobre todo onde se falamos do tema de luz, non sei, porque non veño moito por Rianxo, non controlo moito as zonas que son máis oscuras, entón de luz non podo falar. Pero de policía, por exemplo, detrás do auditorio, que é onde se concentra moita xente, e polas calles da parte de Contrala,
do auditorio para arriba, hacia o centro de Rianxo. Esas partes eu creo que deberían de estar máis controladas. Bueno, o sea, xe digo, desde o auditorio só vexo xente no festival, non sei se a xente xoven fai ali o botellón ou non, pero vamos, o sea, non sei hasta que punto non creo que sea moi difícil piñarlle unha luz. De todas maneiras, se pos ali unha luz tamén estás promovendo o botellón, en plan, esta zona de botellón, penso eu, vamos, non sei que opinades. Bueno, non sei, o botellón vais a facer igual con luz ou sin luz. Pero, de todas formas, esa non é a medida máis importante. Eu creo que deberíamos centrarnos no punto violeta. Despois o resto son detalles a ter en conta que se farán, si considerades necesario ou si non, da igual. Podes comentar, desde a miña asociación, que se comentou do punto violeta, tanto o sábado como o luns. E o luns sí que o vexo tamén necesario, aparte creo que é moi fácil poñelo ali na martela. E o sábado, en principio, saleu en reunión un no por, vamos, eu che digo, cando propuxen foi un que non era útil, despois decían que, claro, que non se quería politizar o festival. Politizar? Sí, eso foi na asociación que se dixo, por eso que me gustaría que vos podedes como decirlle algo a nosa asociación. É que esa non é política, é seguridade. É intentar que unha sociedade sea mellor en todos os aspectos, empezando pola seguridade da muller e despois pola integridade da mesma, porque si realmente non hai nun problema que está sendo tan importante nesta sociedade non se toman medidas a cabo, dá a sensación de que as mulleres non importan, e se se considera aínda por encima que eso é política, parece un pouco absurdo. Vale, depois en canto a seguridade, o noso festival xa conta con seguridade privada. Por que credes que é máis necesario un punto violeta a parte da seguridade que nós xa temos privada encargado a unha empresa externa? Porque está dedicado especialmente á muller. É un problema que ahora mismo se lle dedican puntos importantes, entonces crear un punto necesario para a muller, para a protección da muller en temas de violencia de xénero, creo que é bastante importante. E outra proposta que, vamos, que a mí tamén me gustaría, non só no punto violeta que fora só seguridade, non? Que tamén fora educativo. Sí. Porque tamén creo, desde a miña experiencia en outros festivales, sí que quitando o mítico comportamento que pode ser considerado de agresión sexual, tamén vexo que hai algunhas mulleres que como que empregan a violencia para defender o feminismo. En plan, como creo que como non hai un libro, non hai nada que diga, pois este é o feminismo, que cada un toma o feminismo como quere. É que o feito de, non digo, o sea, pasa 2, 3, 4 casos, pero que para min sería moi útil para a xente que ven aos festivales armar follón, porque, a ver, sí que pasou, por exemplo, este ano pode che Entre os Pinos, había un grupo de rapazas tirando botellas ao escenario, argumentando que o espectáculo era machista. Non sei se foste Entre os Pinos e viste os espectáculos, se vos parece algún momento machista. É que un punto violeta tamén pode ser un sitio no que podes levar a esa xente desa organización ou que colaboraran co festival para tratar de evitar eso, para como intentar educar, é dicir que a maneira de combatir non é usando a violencia. Sí, a ver, eu estou de acordo en que intentar combater a ignorancia é o máis importante casi, pero realmente non sei se é unha festa o mellor ambiente para intentar educar a unha persona que probablemente tamén estea borracha. Bueno, ainda así, o feito de que estea borracha non parece tampouco o argumento para decir estou justificado a... Non estás justificando nada, pero simplemente non sei se é o mellor momento para educar a alguén ou para intentarlo. Vale. E como conseguiríamos educar a xente en feminismo? Eso xa tratamos en
en máis reunións nas que estuvemos aquí falando do tema LGTBI, bueno, non nos dedicamos íntegramente ao feminismo, pero sí que estuvemos falando de charlas nos institutos, de cartaces, de intentar promover o colectivo en ambientes lúdicos, pero, por exemplo, un posto onde era? No Feirón. No Feirón. Sí, un posto no Feirón, facer algúns conciertos da man do colectivo LGTBI para intentar ir concienciando a xente que se faga máis habitual. Pero, de todas formas, eu creo que o punto violeta, que sí que estaría de maravilla que a xente estuvera disposta a aprender, porque obviamente sería perfecto, pero non creo que estea todo o mundo disposto a aprender, e sobre todo nun ambiente así. Claro, que cando se sale de festa, a ver, eu non son unha persona que sala, pero xente que sale de festa, independentemente de si bebe, si toma calquera outro tipo de sustancia, non sale para aprender. Pero por moito que lle digas, vente aquí que che vou enseñar que o que estás facendo está mal, pois igual vai e non che atende ou igual non vai e che di, pois marcho. É cuestión de que cando salen de festa, sobre todo a un festival, non salen para eso. E no momento no que ti lle dis eso, pois imagínome que unha persona que, sobre todo, que se comporta así, que se marchará ou que utilizará máis violencia para defender o que está facendo. Bueno, o sea, a miña idea tamén para o meu festival, se lo podo falar do meu festival, para podo falar pola festa de Guadalupe, era facer subir a alguén do Punto Violeta antes do último concerto e dicir sempre dúas palabras, o sea, nin algo moi largo, nin, o sea, algo moi directo, nada, que subir ali e que crear un bo ambiente, sabes, un bo rollo. A resposta dende a miña comisión foi que non queremos politizar o festival, que queremos que o festival sea simplemente música. Si podedes... A min eso non me parece politizar o festival, pareceme... reivindicar unha causa obvia. Entonces, a ver, eu non creo que... Ademais, a ver, se interrompes o festival e lle dedicas moitísimo tempo a eso, pois igual a xente sí que lle molesta, pero imagínate 2 minutos ou 1 minuto non molesta, e menos aínda de politizar nada. Igual sería mellor facelo non antes de que acabara, sino xusto empezar para que a xente atendera máis, pero igualmente non me parece para nada unha mala idea. E despois tamén podo decir, en plan, outro... Non, creo que o mellor impedimento que temos na nosa asociación é a falta de rapazes, de rapazas que opinen desa maneira. O sea, na organización, ao final, faise o que a xente da organización decide. Topámonos moitas veces faltos de personal, costanos moito meter a xente dentro. Por iso creo que tamén faz falta que xente que teña os ideales como tendes vos, por exemplo, que entre a pasar parte da organización. Pero eso, nos asociación somos sobre 17 personas, 18 personas, as cales son 3 mulleres. Non foi por falta de esforzo de buscar rapazas para que colaboran con nós, pero é moi complicado, o sea, topar rapazas que individualmente queiran meterse nunha asociación, non sei se se sinten fora de lugar, non sei se que teñen outras cosas que facer, non sei se é falta de interés, non sei, pero eso, é complicado que se dentro da organización non hai ninguén que sinta o problema ou que vexa o problema, que se podan levar medidas a cabo. Sí, va a hacer visualizar desde dentro, isto está pasando, ainda que vos non vexates, isto está pasando. Non sei se vos gustaría, como, se conocedes a alguén, se algo de vos que está interesada, non sempre estamos dispostos a meter a alguén dentro, ou ainda que sea, sabes, colaborar durante o festival, tamén podedes. Bueno, creo que emitir isto en directo é unha boa canle para difundilo, así que o millor igual vos chegan interesadas. Espero que sí, non sei canta xente ve estes vídeos, a verdad, pero vamos, que... Bueno, por pouca que se enteran, se sí, están interesados. Estaría ben que houbera máis mulleres que se meteran na organización, porque a proporción, en plan, 15 homes, 3 mulleres, é un pouco absurda. Sí.
Que máis? Bueno, podes falar durante o sea, ao final no festival o que vai haber estou contactando con Cintia, lo conocedes, non? Sí. Vale. Cintia está interesada en do punto violeta, dende a organización botouse que sí ao punto violeta, botouse que no ao mensaxe de arriba do escenario, pero bueno, o punto violeta en principio verao o lunes de Peñas probablemente tamén, o sea, se Cintia está interesada probablemente tamén. É o último día da Guadalupe? Eu de aí non podo falar, non son parte da Comisión de Guadalupe. Vale. Só podo falar do que nos manexamos, que o sábado e o lunes. Pero tamén unha cousa que tamén chama a atención, non? Que si tes un punto violeta, pero tes como un contraste de que tes un punto feminista nun lado, pero depois se tives unha orquesta, vamos, o espectáculo de unha orquesta é algo bastante machista, me parece. Sí. O sea, totalmente machista. Sí, pero por algo se empeza a ver. Estou totalmente de acordo que ver unha orquesta é bastante machista, pero tampouco podes pretender de repente quitar as orquestas ou porque a resposta da xente non vai a ser a máis... Non vai ir. No, é lógico, o sea, é unha tradición que está demasiado arraigada, non pode quitar de golpe. Sí. Pero bueno, algo xa algo, e crear ese punto sería moi importante. Pero vamos, o sea, propoñedes ao Concello, en plan, mira, queremos un punto violeta, buscademos a vida. En plan, o sea, tenes algún contacto, algún, o sea... A ver, nos... Colaboración, sabes, A noso que nos dixeron cando empezamos no Concello foi que propuxéramos ideas, propuxéramos medidas, eles intentarían facelas viables si creen que son adecuadas, así que nos con 17 anos, bueno, falo por min, pero creo que nadie ten ningún contacto especial. Bueno, como os digo, temos a asociación do festival, sempre faces contactos. A nadie saber, eso creo que sería cuestión de falarlo co Concello, non sei, si dando un instituto xeral, non sei, abaixo hai papeles para pedir cousas, cuestión de rellenalos e que vayan ali, pero bueno, o que levan a comisión, bueno, non sei sabedes quen son, pero tamén, o sea, tamén son, que son 6 ou 7, o sea, son pouquísimos a xente da Comisión de Guadalupe. Por eso tamén creo que desde dentro, alguén que estea dentro, non só, sabes, exixindo, sino tamén colaborando, que tamén terá máis forza para pedir ese tipo de cousas. Son necesarias? Sí, a ver, eu creo que sí. Pero si de dentro non ven a necesidade, non creo que ao final vai a ir adiante de que todos os días hai un punto violeta. Pero bueno, eso, necesidade de, o sea, propostas punto violeta, necesario, pois sí, para denunciar as accións machistas, non para denunciar, para un punto de acollida, non? Un punto de información tamén. Pero eso, en plan, si está visible, si non está nun punto visible, non hai agachado, en plan, que pasa xente por ali, case mellor, en plan, onde é a vosa idea, onde vos gustaría colocalo? Pensástedes? A ver, eu creo que tería que estar diante do ayuntamiento. Eu creo que o mellor sitio sería diante do Concello. Porque é un sitio onde se ve, todo o mundo sabría que está aí. Non sei. Pois hai que buscalo. Sí. Se non hai, fais. Diante do Concello. A ver, sí, abaixo non, o sea, aínda que fora arriba, claro, que ocupara, eu que sei, que sí, que no campo de arriba é que fora rodeando un pouco o Concello, o sea, que estuvera ben pegadiño. Porque sería un sitio no que se vería. A ver, si non... A ver, o problema é que quita moito sitio. Sobre todo o último día, aquí arriba é masivo. É horrible, aquí arriba é masivo. Sí. Eu estou de acordo con vos. No campo de arriba,
pegado ao Concello, porque é o sitio no que máis se vese desde o campo de arriba, vese desde o campo abaixo, e vese incluso se te pos a mirar desde a la de abaixo, velo tranquilamente, seguro. É un sitio no que, aínda que non coñezas que o hai, velo. Sí. O problema é o sitio. Eu entendo que non hai sitio. No campo de arriba non se lle pode sacar moito sitio tampouco por culpa de que hai postos e xuntese moita xente, pero eu creo que tamén que deberían de poñelo. A ver, espera, incende. A ver, non sei, pero eu recordo que abaixo onde aparcan os autobuses sempre hai unha carpa da ambulancia. Bueno, non sei se o últimamente tamén se pon, non recordo. Bueno, pues, bueno, se pode acudir por si pasa algo, bueno, refiro si por que non poñela ali ao lado. A mí que me parece un sistema máis normal. Pero ali non houve tanta xente. Pero sabes... Claro, pódese poñer ali A ver, poñer si- un cartel no balcón do ayuntamiento. Bueno, non só un, pero o que máis se vai ver é o que haxa diante do ayuntamiento. Un cartel grande que poña punto, Violeta. Claro, que ver... É que eu creo que en plan se poñen os carteles, o sea, é que se o pos aí xunto ao Concello seguramente o vexan, pero se ven o cartel non o van ver. Non sei se me entende. A ver, eu estou entendendo o que estás dicindo, porque moitas veces ignoramos os carteles. Claro. Pode poñer o que poña, tanto pode ser a favor do feminismo, en contra do feminismo, a favor de de calquera colectivo, en contra de calquera colectivo. Normalmente os carteles, a non ser que sea moi chamativo, non se lle suele facer caso. Sí, a ver, o cartel grande e violeta seguramente se vai a ver, pero eu creo que tamén debería de haber difusión a través das redes. Por exemplo, a través do Instagram do Concello, que creo que todavía non existe. A través da páxina do Concello, nós tamén non podemos publicar, pero aínda así eu creo que non chega a tanta xente como debería. Claro, é que Unha vez que posa en Instagram probablemente xente o comparte. Eso se espera. bueno, Si hai carteles durante toda esa semana e si a xente o vai vendo, eu creo que non hai problema. Carteles pequeniños nos bares en todos sitios. Eu creo que sería unha boa idea. Incluso o de poñer cartéis antes de que empece a Guadalupe, a semana de antes xa, para que a xente vaya. Sí, ya. Xa. Xente voluntaria para a comisión redactora. A ver, o de, se me permitides, ver de poñer en marcha implica un montón de cousas, vale? É dicir, eso, primeiro, se a nivel interno, por exemplo, vos, como xente de fora, non hai sequera unha visión única sobre a utilidade do punto liga, xa é un conflito en sí. É dicir, é ter claro que é, para que é, a quen vai dirixido, onde está, e que días vai estar. Sí? Bueno. O enfoque, de que é, Alex trasladaba unha visión máis amplia, non? Que non fora só un lugar de acollemento a mulleres que puderan ser agredidas durante o festival, pero a maiores diso, ver incluso de darle unha maior visibilidade dentro no espazo das actuacións, para que xente soubera como decir en alto está un festival feminista, evidentemente. Pero, bueno, permíteme, farei a diferencia de non entrar niso, porque cando eu escoito os límites, non é dicir que non é útil ou non quero politizar, gustaríame que un buen concelleiro, pero se decides en alto o que significa iso é moi grave. É dicir, calquera
apoies a música, estás apoiando a cultura. Se ti apoies a cultura, significa que te posicionas para que exista, para promovela, para dar valor, para apoiar a vida cultural, para mover a economía nese sentido. Cando te posicionas e dis un punto lá que non corresponde, tamén te estás posicionando, estás dicindo este é un festival libre de machismos tan grande, e tan grande que non necesitamos eso. O sea, ten que ser, hostia, non necesitamos. Ten que ser espectacular, non? Ese festival, entón, desde fora, mi mãe hoxe en día é super segura para ir a ese festival, porque diría, é tan potente que ten seguridade privada, con xente formada e todo, que vai a ser un sitio super acolledor. Pero non. En verdad, o pensamento que se traslada é moi grave, que é o de aquí isto non pasa, aquí isto non é necesario, nós vimos aquí outras cousas, eso é moi grave. Bueno, desde fora, o enfoque de xénero é moi grave. Porque as cousas pasan a luz do día, en calquera sitio, con calquera persoa. Eso fai-nos vulnerables a toda a población, neste caso, femenina, sin que pode ser, pero sí, femenina como vítima e masculina como agresora, sempre con situación machista. Así que teñamos máis mulleres dentro, non che quita que non teñan un perfil machista igualmente, porque aquí estamos vendo que hai, e iso non mola, non file alto, non mola para nada. Dalo a ver, iso é moi preocupante desde este lado, moi preocupante. Eu vexo esta rapaz, non vai seguido, así que a cabeza, ai, maravilla. Se puderamos poñer bocados ou palabras ás súas expresións, é impresionante. Entón, o é útil. Que consideramos por útil? Vos dixestes, nós investigastes a nivel galego concellos que fixeron, festivais que fixeron, festas que fixeron. Non. Cal foi o resultado? Cal foi o... Bueno. Na festa da Agua de Villa García? Sí, que sabe todo. Na festa da Agua de Villa García? Tiñan o punto violeta. Esa vez se foi, tiñan. Para que era? Para acoller as mulleres. Para que viviran o que? Unha agresión machista. Unha agresión machista. Vale. Quen traballaba ali? Quen atendía a esas mulleres? Sabe dele? Non. Iso é outro dos límites. Vale, outras necesidades. Vale, no punto de Rianxo, quen vai estar? Dougos para pensar, nós non tínhamos pensado xa, pero é para que vos dades conta, nos puntos lilas, en outros sitios, hai eses dous perfis, tanto profesional como voluntario. É o voluntario profesional. Entón, a vosa proposta cal é? Eu creo que Falaste. Non o falamos, pero eu creo que aí debería o Concello contratar persoas que estean preparadas en eso e telas contratadas. Obviamente si que labor voluntarios tamén, pero non creo que todo teña que depender da labor voluntaria. Sabes que operativamente iso non é viable, non? Sí. Vale. Non pasa nada, xa... Pero por que non? Recordad que nós estábamos abaixo do registro porque unha de vos que está a bicicleta aí, tranquilo, vale? Seguro. Porque cada vez, mira, levades esta é a terceira sesión. O Instagram saiu xa na primeira. Vale? A proposta de crear unha canal de Instagram. Está sendo tremendamente difícil poñelo en marcha. Imaginate contratar a unha persoa. Entón, o plano real do Concello é moi laborioso. Vale? Entón, para que nós poñamos en marcha as cousas, temos que facer as viables. Mas que nada, porque isto é inmediato. É dicir, en 2 semanas. Non. O sea, isto teníamos que facelo para a semana. Ver o plano de Guadalupe, ver que postos hai, ver xa o que iso é unha boa proposta, non ver que puntos que se existan, pero da cartelía, todo isto, é fabulosa a idea, temos que ver todo iso que podemos facer. Nos outros puntos de vilas hai tanto xente de entidades, vale, como xente profesional. Depende dos concellos e depende da planificación. Aquí a planificación, o que se inverteu o tempo, foi un algo que dixo Alex antes, que é o de que sintan a necesidade. Ele dixo un negativo, non dicía ninguén, sinte o problema. Vale, nós temos, desde o momento, o que estamos a fazer é ver de que sinta a necesidade.
e a xente quedou abraiada, profesorado e demais. Dentro, tanto ele, que é o que emite esa broma, como ela, que é a que a recibe, non lle dá ningún tipo de valor. Cal foi a miña proposta inmediata se tuvera todo o poder do mundo? Estades preparadas? Sería facer unha performance en toda a regla donde esa muller fora violada. Significa crear neste instituto a situación macro incómoda para esa chavala, sin saberlo, ou outra, ou quen fora, onde se arrinconan e queren entrar sin permiso en tu corpo. Porque esa rapaza e ese rapaz son carne de cañón para o sistema. E ti non o sintes e non vives, olvidados. Tedes que vivir. Eu estou segurísima de que hai un montón de poesía femenina que o vive. Tío, non hai festival ao que vayas ao que non te refleja, onde non se refleja. Canto máis multitude, máis solamente vas a ter. No campo, vamos. A mí non repite ano porque estamos máis soltos, non? Pero eso vai a verlo. Sí ou sí. Sí ou sí. Entón, se non hai conciencia, algo tenemos que facer, de acordo? Punto de adiante. Pero non sei como vou chegar agora, así me llevo na poñera. Vou que me sentir por as manos. Tranquilo, non vou a facer performance a xente porque non vou perseguir as casas. Pero sí que é certo que, ainda que onde consideramos por unha muller que foi tirada a cabanas, era igual, vale, hoxe saiu ante prensa de Diana Kerr, era igual. Entón, moi ben, polas malas sairíamos creando toda a población. Moito. Así que polas malas eu tampouco vou a transmitir anos antes. Eu non vou tampouco, non vamos a trasladar desde o Concello polas malas o punto de ir no Concello. Hasta que a Comisión non sinta que iso é necesario, nós non vamos a ver. Pero é que non podedes depender íntegramente da Comisión, porque a Comisión acaba de decir que son 6 personas, e no Concello creo que hai máis de 6 personas. E sabes o que? Se ti consigues que esa xente o sinta, dá igual que el goberno. Isto como na casa, como meu papá ou mamá ou capaz. Fai isto. E tens que facelo porque é imperativo, non? A vos agamos de levantadevos a tal hora, desayunade, vestidevos, como non? Comede e movemos. Non, sale de vos, é unha necesidade, é algo que sale do estómago. Tes fame, comes. Se tes que ir a unhas clases, vas. Pois aquí buscase o mismo. Sei que é un objetivo moi alto, pero necesitamos caminar da mano. Non si queremos promoverlo, pero desde a comunidade social. E como queredes crear esa necesidade? Non vou contarse todo. Pero hai unha idea. Hai unha idea. Vale. Este espacio sirve un montón. Vale, pero vos, cando falades en alto, tamén falades desde a distancia. Vale, decir, cando algo vos di. Vale, por que? Vos dicir, porque se... Eso non chega ao estómago. Non chega. El que vai, le va a dar volta a comisión o pensamento de, pois porque consigo saber de que sí. Necesitades... Claro, a cuestión é sentir que, eu non sei se tes irmáns ou primas, algo has de ter. A cuestión é pensar que calquera dos que estades nese grupo pode ter unha irmán que sea violada nesa festa, unha prima, unha amiga, unha irmán dun amigo, calquera que non este protegido. Agora mesmo vou falar tanto sea muller ou home, porque neste mundo hai de todo, nos campos do Señor hai de todo. Entonces, pode ser teu irmán ou tua irmán e pode estar sendo violado e ti non o sabes, e se houbera un posto violeta nese momento podería haber estado protegido. Se non o hai, está máis desamparado. Eu non sei o que tendes pensado vos para a facerlle ver a esas 6 persoas o que hai, pero eu creo que sobre todo que hai... Pero eu creo que o que hai que facer é plantearlle realmente, porque me imagino que haberá xente maior con fillas, seguramente hai alguén con fillas. Plantearlle sobre todo que a súa filla pode estar nesa festa e pode ser unha víctima. E que despois vais arrepentir moito de non haber posto un posto.
valga la redundancia. Porque no momento no que che afecta, pasas a ser tamén ti a víctima. E deixa de ser, non me importa porque como non me afecta a min e nunca me vai pasar, hasta que pasa. E ao que pasa, pasa a importar. Hai unha cousa máis potente, aínda, que é que cando ti falas de víctima, falamos de víctimas, de agresores, hai un perfil do que se fala tamén, que son os consentidores do sistema. Ti podes non ser agresor, podes non ser víctima, pero o Concello está cheo, o mundo está cheo de consentidores de que pase. Entón, evidentemente, se ti creas un punto lila, o que estás facendo é dicirle ao mundo, coidado, aquí estamos organizadas, ou estamos organizados no interno para proteger o que pase. Estás dando unha mensaxe a que chegue de, ollo, aquí non vai ser tan doado. Porque antes falabas da policía, por exemplo, eu antes de subir aquí para ir para falar con o xefe da policía local, sobre este tema, que teñen que saber, para saber, non? Que somos unha vila, hai xente formada, sí que se dice formada, pero a policía afectalle notablemente á policía local e á Garda Civil, afectalle. Entón, as fuerzas de seguridade como tal, é o seguinte punto, é dicir, se nos cae o peixe de que hai unha muller que é a ría de das festas e decide ir voluntariamente a ese punto e a xente que está ali acompaña, ten que acompañar, se quere, a goberno e a policía local. Entón, hai un montón de xente involucrada aquí, nesta historia, sentar. E si é político, sinto, leve calquer, buscar unha crítica e utilidades. Vou regalar a comisión un libro, non? Sobre feminismo, para que poidan ler. Tranquilos que Rosa Cobos non vou mollo tan complicado, pero sí que entendan as bases mínimas, porque un concerto non sinto moito, tedes moitísimo máis poder, non é só música, é algo tremendamente potente, como este que vos estás a fazer agora mesmo. Eu teño unha cousa que plantear. Cando eu sei perfectamente que as festas de Maduro, como outras festas, teñen un montón de indicadores machistas, non? Agora falaba desde a música, neste caso as contratacións, xunto con outras moitas. Iso non pode servirnos de escudo para, total, hai de todo isto, para que vas a facer isto? O derrotismo non há lugar para ele. Bueno, xa non sei, non sei. Pero vos... A nosa, eu dixeno antes que realmente non é derrotismo. A vida é un propio contraste e porque haya unha parte mala non tes que intentar mellorar esa parte boa, porque ahora mismo intentar cambiar todos os concertos e contratacións que vai haber é imposible, pero poñer un punto violeta non é imposible. Ou en todos eses concertos, imagínate que hai 10, que un sea de personas feministas como por exemplo de vacas, pois non é tan imposible, realmente é bastante viable. Non creo que sexa cuestión de mirar, bueno, como xa é unha festa en sí supermachista, vamos a eliminar isto. No, como é unha festa tan machista, hai que meter isto. Hai que. Ou é que é imperativo, iso non hai sentido. Pero bueno, vamos a sacar. É que ten que ser un imperativo, porque é unha necesidade, se é unha necesidade hai que facelo. E non creo que... E non entendo porque todo o mundo non ten que entendelo, pero que realmente se é unha necesidade non creo que sea opinión da comisión, ten que ser unha obriga cara á comisión. Obriga cara á comisión. Ai, está se ponendo moi interesante. Sabes que a comisión decide de pasta pública, non? Entonces, sí. O sea, a ver... Isto ponse serio, sentido, iso así. Vale, sabemos, nós xa compartimos. A necesidade é obriga, hai unha xente que manda, é unha xente electa, é unha xente non electa. Pero para que funcione, teño que vivir, de alguma maneira. Temos que acañar máis. Se non é un ataque, todo o contrario. A ver, eu co que antes de falar teño en plan, a ver, podemos comentar cousas que me fun quedando.
creo que está claro que vos decides é necesario, pero claro, vos vedes o necesario, pero hai moitísima xente que non o ve, hai que facer visualizalo, non? Creo que algo que funciona bastante ben para facelo visualizar é unha imaxe que sea dura, pero que visualice ben o que está pasando. En plan, falabas de colgar carteles. Eu creo que se facedes un bo cartel e lle pides ao Concello de colgalo, o sea, non que tengas un cartel super duro, super explícito, pero se alguén ten unha idea de dun cartel dunha imaxe no que se vexa esta realidade e que a xente se pode dar conta, non me parece algo excesivamente caro, e a colaboración do Concello sería neso, o sea, o cartel sería elaborado por a xente que está interesada, a xente que sabe que é este problema, e a xente que ten ganas de traballar para que isto cambie. O Concello ten moitas cousas nas que estar, non pode estar a todo. Si en plan un grupo de voluntarios como vos ve necesario isto, que ten que currar para que isto pase. Pero crees que a xente que non lle importa en absoluto se vai a cambiar a súa forma de pensar por un cartel? Eu creo que pode, polo menos, ter curiosidade. Que, a ver, hai cousas que ti ves algo e entreche moito máis que se che dá unha charla de 10 minutos. En plan, temos un cartel, hostia. Sí, a mí faría efecto, creo que a maioría da xente, polo menos a atención, lle chamaría ver un cartel impactante, pero non estou segura de que eso fora a cambiar a mentalidade desas 6 personas que... A mellor iso non, a ver, depois outra cousa, claro, a ver, esas personas da comisión, a mellor non, pero non podes, a mellor non é o paso, ir de golpe por eles, podes tirar de nós, da comisión de peñas. Este viernes hai reunión de peñas, porque non vindes ali e comentades, en plan, con todas as peñas. Que temos para sufragar gastos do luns, vender rifas, porque vos, en vez de non exixir o Concello que poña o seu bolsillo para pagar isto, porque vos non fades con nós e decides, mira, nos vendemos tantas rifas e a cambio deso pois pagamos o punto violeta, incluso tamén depois falamos de como señalizaron este punto violeta, incluso se pode falar cos orquestas, que as orquestas digan, mira, tenes un punto violeta aquí, por exemplo, sabes? Non todo ten que ser que o Concello traballe, veña, damos todo o Concello ten que facer tal, un pouco así, o sea, pero que é máis colaboración. Eu creo que non é cuestión de darlle todo ao Concello, todo o contrario. O Concello que ten que facer é sacar a vara e dicir, mira, isto non é cuestión de vender rifas e participar tampouco, é cuestión de que é necesario. Mira, eu estuve nunha banda de música, e as bandas municipales son subvencionadas polo Concello. Bueno, pois o noso Concello obligábanos a dar 6 concertos gratis por eses cartos. Bueno, pois se as asociacións que fan as festas queren os cartos, teñen que poñer isto. Sei que é moi duro, sei que son moitos cartos, pero é unha realidade. E ainda que parece que non, pois é o que hai. A ver, se queres cartos, pois fai isto. Douche os cartos, incluso... sei que é un gasto económico, sei que é unha barreira, os gastos económicos sempre son unha barreira para todo. Se pos isto, pois incrementamosche isto, ainda que sean 100 euros, pero telo que poñer obligatoriamente, senón, pois levas menos, porque, ver, sei que quitarlle de repente unha subvención a unhas festas é moi, moi malo, porque poden ir as festas ao Greti, e iso sería horrible, sobre todo para Rianxo, pero... pois damos a mitad, se non faz o que nós queremos. Porque eses cartos tamén salen do Concello, e eses cartos, pois, son de todos os que vamos á festa tamén. E se moitos dos que vamos á festa queremos que haxa ese punto, pois temos que compartilo co Concello. E eu, desde logo, se estuvera no Concello, e se fora partícipe de quen dá os cartos, diría, ou se fai isto, ou levan a mitad. E xa está, non hai máis. Pero que iso tampouco é unha proposta real, porque, a ver, a nosa subvención, por exemplo, danos a Diputación da Coruña. A Diputación da Coruña dá subvención, por exemplo, podes dicir que dache tanta subvención se pos tanto porcentaje de grupos galegos, se propós a cultura galega, se os grupos cantan en galego, estas cousas. Non hai ningún punto que che diga se combates a violencia machista, se és feminista, máis cartos. O sea, eso, ao mellor no futuro hai, no? Ahora mesmo non hai. E sendo nós, a ciudadanía, sendo un grupo de
6, 9 persoas. Como conseguimos con nós, en plan, o noso traballo, que haxa algo? Por que temos que delegar todo no Concello? Por que a xente do pobo non pode facer algo por si mesma? O sea, é que non é de cuestión de danos cartos. Cada un terá unha loita. Cada un chegará aquí outro e dirá, pois eu quero que se promocione isto é necesario. E chegará outro, quero isto é necesario. Non pode haber cartos para todos, o Concello non pode estar a todo. O que sí que pode aceptar é colaboración. E se a xente de Rianxo colabora, se che digo, un punto de Violeta non creo que sea caro. A xente do punto de Violeta, a gran parte son voluntarios. É cuestión de moverse, falar con eles e darles un espacio para que monten. Non me parece tampouco excesivo. O Concello ten que autorizar, lógicamente. Pero vamos, é noso Concello, eu podo falar desde a miña asociación. E a miña asociación é Comisión de Juego de Peñas. As peñas son os que mandan. Vos, o viernes, vindes a reunión, propoñedelo, se as peñas están de acordo, eso vai adiante. Porque o lunes, pagádelo vos. O que vai haber o lunes é os cartos das peñas. Aí onde mandades vos. Propoñédelo e se estás todos de acordo, e se hai maioría, eso vai adiante. Se é asumible, eso vai ir adiante. Ahora, sí que non creo que sea cuestión de poñerse nun lugar de se non faces isto non hai cartos, porque nós non temos ese poder, hai que ser realistas. En plan, o que temos é o que somos capaces de facer. Si, xa vos digo, a nos vende rifas, damos rifas a todas as peñas para que paguen o lunes. Si unha peña di, pois vendo vos máis rifas, vos máis cartos, a cambio desto, pois, se non nos costa ningún gasto, estamos de acordo con que haxa, eso vai adiante. Pero claro, eu podo, xe digo, en temas feministas, podo propoñer na comisión, pero claro, eso é un home, a mí non me van tomar tan en serio como tomaría unha muller. Si vos tratades o problema que os sentides vos nas vosas carnes, como mulleres, ten moito máis poder do que podo dicir eu. Así que propoñes eso, o viernes vinde a reunión de peñas e propoñedelo. Eu vou dar o meu apoio e o lunes, o sea, casi seguro que vai ir adiante. Ora, durante as festas, si durante o festival e o lunes de peñas o punto de vista ten un éxito, eu creo que o Concello vai se dar de conta. E ao mellor non este ano fai todos os días, pero ao mellor ano que ven si. Vamos, esa é a miña proposta, non sei que vos parece, o sea. Bueno, entón vemos o viernes de peñas, vemos ali, non? Creo. Pero a vida real é o lado oscuro, vale? A vida real, hai unha cosa moi rápida que dicía Alex que xa o pasou con unha desta xente que pensa, non? Que queda aí na historia, que é que a realidade cambianse onde se toman as decisións. Esa é a versión máis cookie do que diste da vara, non? E se ti queres mudar as cousas, ponte no lugar onde se deciden. Alex dinos eso. Eu comparto. A decisión interna tómase onde hai xente que decide sobre ela, porque hai unha directiva, porque ti non podes exigir, en este momento non podes exigir. Por que en este momento non? Porque xa houve uns acordos. Para o ano, sí, podes plantear novas condicións, pero para este non. Para este non podes exigir. O Concello pode facelo, pero desligado da entidade. Decir, no, o Concello ten que facer, claro que ten que facelo, pero non sería injusto. Estamos en un momento de inmediatez, con cal, a non ser que a xente de dentro o decida, é máis difícil. Prepararse, veremos como será viable. Só que en vez de marcarnos, pois, 7 días con xente profesional, con un cubo que flipas como puxeron os de la Mesía, tal, será outra cousa. Será un
A ver, nós o que podemos facer sería pedir voluntarios desde a conta que temos de Instagram, que por ahora non sei a canta xente vai chegar, pero bueno, algo xa sería. Entón, podemos pedir voluntariado. Eu creo... Son un montón de horas, alguén non pensou? Son un montón de horas de estar nos cursos. Pero si eres un voluntario estás o tempo que creas que é conveniente. É dicir, o sea, se hai moitísimos voluntarios, despois organízanse para que cada un este a un tempo determinado, non estaría aí unha persona 5 horas ou 6. Porque está aí porque quere, realmente non é a súa labor. Entón necesitamos voluntariado. Sí. Quen vai a dirigir o voluntariado? O Concello. E se o Concello non está de acordo, en plan, se o Concello non quere involucrarse aí. Adrián e o Concello está de acordo, o sea que... A ver, nós miramos, falamos con eles para ver de que persoa, con que persoas contar, non? Para ese punto. Nós podemos votar man a través das nosos lazos, das entidades cas que nós colaboramos e traballamos. Nós, sí, claro, temos na comarca a Unión de Muchachas, temos as Vías en Acción, temos a Iberagresía o Sino de Elite, temos a Panteos de unha cantidad de conflicto, é dicir, hai entidades que podemos contar. Temos que ver, a proposta que eu vou lanzar o de como artellar é que haxa un equilibrio profesional e voluntario. Eu non sei se viste que son cuando xe na prensa, pero onte unha muller en Montevedra ela dixo que foi agredida pola súa parella e chegou de repente a un bar pedindo axuda, viste? Vale, pois me dá a prensa. O que decía a policía local, que facía fincapé, é na colaboración da veciñanza, porque esa xente que estaba aí naquele bar acolleu-na. É dicir, os puntos lilas están en todo o Concello 24 horas do día. Non sei se vos dades conta, pero houve un montón de campañas antes do inmobilismo social, de como a xente desde fora, cando vemos cousas, quedamos quietos. Ben porque crees que ti hai muitas manos, ben porque non queres meterte un problema ou que fora. É dicir, ese punto lila é fabuloso, pero a vez vai haber un montón de xente no propio festival, ou nas festas, en xeral, nunha rúa, que se o ve pode facer algo. E hoxe ver a noticia de Pontevedra de que esa xente que se va a acolleu é un éxito social impresionante. Ou, cando falabas de autoridade, que hoxe a mañana na prensa e vira que o punto lila que se puxo no Morraso para o festival acolleu a muller que foi agredida, xa é brutal. Xa non sei cantos puntos lila se poderon poner na televisión, é de 20, é deses 20, pois se acolleu a unha, xa é motivo. Desde o meu punto de vista, falo da como Adriana, vale? Non nos lugar que vos estamos. Hai alguma cosa que se nos quede de fora? Tías, non sei, si que hai que falar con a policía local. Para falta de mulleres. Tes alguma outra necesidade? Non, se veñen a reunión de peñas, a mí é suficiente. Dades por que nos está pedindo. Sí. Que nos presentemos na reunión. Estamos pedindo, bueno, se me permite de fora, eu falei con Maris. Isto non é unha guerra, pero en un plano sin violencia, sí. É unha estrategia comunitaria que necesita xente. E a xente ten que verse, a xente ten que implicarse, desde onde poida, pero ten que implicarse. Eu non perdo nada, dando a miña opinión, eu no concreto. Ahora mismo non perdo nada. Xa pedi moito, xa me costou moito. Ahora mismo xa teño cancha para ganar. De verdad, é para dar. Pero hai moita xente que si ten moito que perder. Moito que perder, e ten... Non
antes dicíades 6 persoas. Sabes a cantas persoas tes impacto ti? A ti para os proxectos tes que calcular ti e 8 ou 10 máis. Entón non son 6, son 60. E a súa vez outras 10, e a súa vez outras 10. Entón, nesa comisión non deciden 6 persoas. Posiblemente é como se decidiera unha parroquia inteira. Dades conta? A decisión, a opinión que ten unha persoa ben infectada, ben alimentada por un montón de outras máis. Así que, se propón achegados a opinar ali, implica moitas cousas. Eu non estou apenas, Podes vir, Sí, xa, eu sí. Eu decido outros foros, non? Pero sí, eu farei, achegarei a comisión completa. Pero ese plano, esa reflexión de deixa de ser cómplice é moi jugosa. Deixa de ser consentidora implica facer, implica opinar en público, implica moitas publicacións no Instagram e implica na vida real tamén responder. Tengo isto aquí, que fago con ele? Marchades enfadada? No, enfadadas no, joa, que estaba pensando que sería máis viable que fixéramos. A ver, ahora mismo non viñamos para decidir ir ás peñas, por eso me quedei un pouco volada. Pero, a ver, non sei se a alguén despois lle interesa dentro do grupo ir, pois xa o falamos entre todas e xa falamos con el. Pero, bueno... Ahora, a ver, nas peñas o que pasa é sempre o mismo, o sea, fala xente de comisión e as peñas escoitan, pero vamos, que sempre buscamos voluntarios para falar, para comentar que mellorar, que se pode poñer este ano e tal. Nadie nunca trae propostas. Se vos traes unha, xa vai ser en plan, hostia, que pasa aquí? Haz con propostas. Se das cousas claras, as peñas escoitan, o sea, estarán ali, ao mellor non nos din nada, porque eso, teñen vergonza a falar en público, pero Nos un pouquiño tamén, pero bueno. Tampouco vai haber moitísima xente, sabes? En plan, habrá 2 ou 3 de cada peña, pero bueno, se hai 2 ou 3 de cada peña, sabes como é? O sea, a maioría que levanta a man, pois veña, eu tamén me meto. Mira que fa unha peña de Puntolila, Sería genial, a ver. Unha peña aquí, vamos, a pareja eso, Claro. Algo para ser poder de decisión. Pero eso, o sea... Vinte está ali, comentade o que vos gustaría, que realmente non é non vai ser un desembolso de cartos enorme, o sea, non vai ser moi factible. Esas peñas están de acordo, vai pa diante, o sea, non perdes nada por intentalo, que será, tes ali, que sei, 3/4 de hora. Cuidaredes o cartel, cuidaredes o que vai a ser as peñas, depois os peñas o voso en 10-15 minutos, ou o que vos faga falta, e ver como reacciona a xente. Eu creo que ben. Esperemos, sí, pero no, bueno, de todas formas xa o falamos. Pero no grupo, jova. Tedes 40 anos, estades en outros, estades en poderes en sitios de poder que... ese sitio, verdad? Non se está mal, pero... Mátase. Vou propor rotar. Tamén para escoitar a outra xente que se como que sentarse nese sitio. Porque enerxéticamente ese sitio tamén é moi potente. Ese é un problema. Non soy. A ver o que se entiende o resto. Entre eso, o poder, o micro e o sitio, se dá moi potente. Bueno, faremos el viaje como cuidamos, non? Esa é a idea. Voluntariado necesitamos, entidades necesitamos. Ver como funciona necesitamos. E as entidades tamén, porque elas son as protagonistas. A Concello pone un montón de recursos, as entidades que o moven, que o curan todo o ano, son as protagonistas. De verdade. Entón, ese protagonismo non se pode sacar. Hai que facer que brille máis, facer, promover de que vexan que ganan con iso. E vendo que é un macro esforzo. Dades conta que xa levan todo o ano montando un montón de historias e aparece unha xente pensante que é moi lista e moi respetable, pero que lle fastidia da boa maneira o protocolo que teñen xa montado. Entón, teñen que supoñer o mínimo esforzo, o máximo apoio para que vaya adiante. Dades os contas
A ver, ao fin e ao cabo, o Ponte de Lila realmente non é un esforzo para nós enorme, sabes? O sea, sei que Cintia está moi involucrada, está moito interés, ten moitas ganas de vir, o sea, para nós non é hora que faltan, sabes, 2 semanas para Guadalupe, poñes a currar outra vez moitísimo, non? O sea, simplemente dar o sí, organizar un pouco, o sea, non é nada imposible, o sea, creo que é algo moi fácil. O que fai falta? O interés, que se vexa interés, que se vexa que é algo que, eso, como dixo Adriana, que vai brillar, que vai a ser algo que, ao mellor, cara ao ano, si brilla como estamos dicindo que pode brillar, igual se traslada á comisión grande, igual a comisión de festas grande, joder, sí que brillou, pois, po ano, todos os días, punto lila. Xa sale ben este ano, eu creo que é a clave para abrir máis portas. Solo eso, o sea, creo que todo empeza na reunión de Peñas, de eso, un par de cosas claras, eso, non tener vergonza a falar, como se queres vir á mesa grande e poñelo ali, non hai problema ningún, como, eso, como vos vexades. Pedir a palabra, non que non ser eu o que diga, sabes, como que dou o paso, porque xa viron que eu tiña o interés, como non creo que pensen que eu estou manipulando aquí a xente. No, creo que vexan que sale de borba. Nin Adriana, sabes? Tamén un problema que a comisión pensara isto é cousa de Adriana, porque non sei que... No, que vexe que sea cousa da xente. E creo que iso é importante. Non me pareceme algo moi factible, moi fácil de facer, con bastante impacto, e debería ir adiante. Sí. Se tenes ganas, vai adiante. Sí, a ver, realmente, eu quedo con cousas, vexo que sí que tens ganas, de que sí que é necesario, sí que... O sea, creo que non tiña moita confianza en que se fora a facer, pero vamos, ahora sí, creo que sí, se parece moi difícil que non se faga. Desde a comisión de Peñas, cando propuxen, xa conseguiu o punto lila, xa me pareceu bastante, porque realmente non había interés ningún, pero non sei, así como eu tamén gano máis interés con estas cousas, eles tamén poden, o sea, simplemente oír a máis xente, non escuta só unha persona, que falta isto? Non, claro, si hai máis xente que está interesada e que se vai a mover, por que non? Así que eso, creo que saímos todos ganando, e non sei se queres decir alguna cosa máis, alguna cosa que me gustaría máis, pero... No, eu creo que xa está todo. Sí. Sí. E agora xa temos que ir marchando porque son horas. Como? Pois, para mí foi a reunión máis interesante de todas, porque sí que estuvemos discutindo, sí que había distintos puntos de vista, porque, por exemplo, nas outras reunións a maioría das persoas estábamos de acordo en todos, entonces era como unha charla, pero ahora sí que foi bastante máis coloquio e debate, entonces... Creamos conflito? Sí. O ensinamos o conflito? Non sei como conseguirlo, pero ela en concreto teño máis que fichada. A mí gusta un montón ver de escoitarnos, vale, e bater un alto, e sobre todo trasladar a vosa visión, tendo en conta a vosa idade, a vosa formación, vale, o xénero, todo iso é moi potente, porque se a xente non vos vira, o mellor pensaría que sois outra xente distinta, vale, que non...